moita música hoxe, xa vedes, pero comezamos cunha exposición inspirada polas memorias dun esquelete de Castelao. Dúcias de autores e colectivos participan na exposición Ollos de Vidro. A mostra intenta descifrar en Santiago as formas doutra historia de Galicia nun percorrido de máis de 100 anos desde a emigración transatlántica ata a crise climática. A cultura popular, experiencias sociais e políticas e artistas como Castelao, Os Canteiros ou Lúa Gándara, por poñer 3 exemplos, tecen este ambicioso fresco da recente historia e da sociedade do país. Unha danza de esqueletes convídanos a esculcar con ollos de vidro un panorama intenso ateigado de significados da cultura popular e interpretacións da mesma. A recente historia de Galicia desprégase nesta paisaxe heterodoxa que quere descifrar as formas doutra historia de Galicia. Trátase de poñer en primeiro plano experiencias, mundos que non é que deixen de existir, pero que non son os que se poñen no centro na maior parte das narracións. As historias, ao final, contadas desde abaixo, pois das comunidades, do mundo traballador, do mundo labrego, da cultura popular, da emigración, das contraculturas, das moitas contraculturas. A exposición quere desvelar a dobre condición dunha cultura tan vitalista como a aparentemente silenciada. Hai mundos de creación política e cultural increíbles dos que mellor non temos conciencia da súa forza hasta que esta se impón, non? E a exposición intenta rastrear eses tecidos, non? A centralidade dese diálogo co popular na historia moderna de Galicia. Máis de 100 anos retratados, analizados e interpretados por máis de 100 artistas de distintas disciplinas, ás veces creadores populares, anónimos ou colectivos. Está articulado en 5 momentos concretos: a pervivencia da cultura popular, a modernidade transatlántica e a construción da Galicia migrante e indiana, a Segunda República e o galeguismo histórico, a Guerra Civil e a represión fascista, a resistencia baixo o franquismo e o desenvolvemento nos anos 60, a transición ás contraculturas e a crise ecolóxica social de hoxe, non? Hai algúns elementos que se van repetindo en cada un destes momentos que precisamente son os que teñen que ver coa pervivencia da cultura popular e que en moitos casos veñen das propias prácticas simbólicas e productivas do cosmos labrego. É o caso, por exemplo, da máscara, que é un elemento que se vai repetindo con distintos significados en cada época. Unhas reflexións que chegan ás beiras do noso tempo indagando posibles alternativas a unha apocalipse climática. Están intentando atopar novos modos de relación e de recolocación con esa cultura que lle dea de novo un valor ao espazo natural que impida, digamos, a súa devastación, non? En ese sentido tamén temos pancartas de Altri ou unha reflexión ecocrítica do Pórtico da Gloria e da escena do xuízo final que o mestre Mateo propón e que nos sigue, digamos, preocupando como galegos. Un gran tapiz tecido por artistas que reflicten todo un país a través da mirada dos seus ollos de vidro.